Se queremos engadir apuntes á aula virtual, podemos empregar un recurso tipo ficheiro. Sei que algún de vós emprega o recurso tipo ficheiro para pasar os exercicios aos alumnos, pero se o facedes así non evita ter que engadir unha tarefa para poder poñer unha nota. Lembrade que na terceira evaluación probablemente teñamos que puntuar as tarefas dende a aula. Entonces, recomendo para aforrar tempo facer os exercicios coas tarefas, vale? E empregar o recurso tipo ficheiro para pasar os apuntes. Ben, activamos a edición. Escollemos o tema no que queremos engadir os apuntes e prememos engadir un recurso tipo ficheiro. Aquí poñemos o nome do recurso, pois apuntes CMS no meu caso. E na descripción o contido do arquivo, unha pequena descripción. Este arquivo contén os apuntes da unidade, por exemplo. Neste cadradiño imos arrastrar o arquivo que lle queremos pasar aos alumnos. Tamén é importante configurar a apariencia como incrustado. Deste xeito vai aparecer os apuntes incrustado na pantalla principal do curso. E tamén teñen a opción de descargar. Se non escollemos esta opción, cando pincharan no documento automaticamente se descargaría. Así teñen as dúas opcións. Prememos guardar e volver ao curso. Ben, gústame ter todo ordenadiño, entón vou a mover este arquivo para o bloque de contidos. Para mover un arquivo, se preme neste simboliño de aquí, que non sei como se chama, e aparecen estes cadrados. Bueno, pois pincho naquel no que quera colocar o arquivo. E logo vouno mover un pouquiño á dereita porque queda máis xeitoso. Ben, desactivamos a edición. Cando eles pinchan no documento, xa aparece aí no curso. E aquí teñen a opción de descargalo ou de imprimilo. De acordo? Para volver ao curso, á pantalla principal.